facer a valoración dende a área de urbanismo e patrimonio de vivenda e a partir de actuacións concretas recentes do goberno municipal no ámbito do urbanismo facer a valoración sobre o actual modelo de cidade, que é obvio que o verdadeiro motor do desenvolvemento urbano na cidade nos últimos anos e hoxe en día foi a especulación urbanística. Este é un modelo baseado nunha política ao servicio dos intereses financeiros e especulativos e que non ten en conta, como ben decía o compañeiro, os intereses xerais da cidadanía. É un modelo insostible no plano social, no económico e no ecolóxico, que só socializa perdas e concentra beneficios e que xera o caldo de cultivo idóneo para a corrupción que padecemos hoxe en día. Xunto con isto, o desmantelamento do tecido industrial e a aposta por unha economía terciarizada ao servicio do modelo turístico orientado única e exclusivamente ao consumo son as claves deste modelo. Todas estas derivas ilústranse perfectamente en varias actuacións do Concello de Vigo. Dende a Nova queremos transmitir o noso posicionamento público sobre as instalacións das escaleiras mecánicas e o barrio do Cura. Con respecto ás primeiras, queda evidente a falta dun plan estratégico de mobilidade. O Concello de Vigo vai a pau de ceo e ainda por riba incumple deliberadamente o PEPI en varios aspectos e ademais non é a primeira vez que o goberno local chega con medidas estrelas como o plan do funicular, o autobús polo centro vello, que o único que supoñen un derroche para a cidade e que non facilitan a mobilidade. As escaleiras mecánicas, ademais, van en contra da política de regeneración do casco vello por varios motivos. Elimina o fluxo de viandantes que se viña producindo por a Veleira Menéndez coa regeneración do casco vello e que se constituía como unha alternativa no eixo de Orbes Castro, perxudicando o pequeno comercio que ali aparece, e é obvio que, ademais, estas escaleiras foron pensadas única e exclusivamente para os turistas. Por eso determinamos que isto é unha forma de facer política arroutada sen fundamentos, unha falta clara dun plan de mobilidade para a cidade. Neste mesmo sentido, queremos manifestar o noso rexeitamento á actuación do Concello respecto ao programa Sedeos, como dixo o meu compañeiro, porque se está encuadrado dentro deste plan dunha cidade como escaparate cara ao turismo. Seguindo esta lógica, o goberno creou un problema onde non o había, criminalizando as persoas máis vulnerables desta cidade, desolvindo os colectivos que defenden os seus dereitos, desplazándoos para os barrios traballadores e xerando un novo conflito, invisibilizando a toda esta xente por un motivo únicamente estético, que responde a un modelo de cidade escaparate. Por eso, dende a Nova, consideramos que o que fan falta son políticas de regeneración urbana integrada e integral. Vale, todo isto, as escaleiras mecánicas poden quedarse como unha anécdota se comparamos co plan para o barrio do Cura. Vou ler as citas textuais do que considera o PEPRI no 2007 como define o barrio do Cura, o PEPRI 2007. Un espacio senlleiro do barrio histórico, unha peza emblemática da cidade de Vigo, onde mellor que ningunha outra parte se recoñece o espacio da memoria. O obxectivo principal do PEPRI para o PEPRI do 2007 para o barrio do Cura era a obtención de equipamentos e espacios públicos no interior do ámbito, a vez que rematar as partes inacabadas do tecido creado nos anos 60, propoñéndose un plan de equipamento sociocultural, dotación de novas plazas e un parque público e a creación de plazas meadoiro no barrio do Cura e o convento de San Francisco. En xuño deste ano 2014, para o denominado Plan Especial do Barrio do Cura, o antigo barrio significa que o ámbito carece de ningún espacio de calidade nin de interés, onde non existen edificacións características nin destacables e onde se afirma que o barrio do Cura non participa en ningún dos sentidos da calidade urbana de Vigo. Todo isto afírmase no documento sin sinalar en ningún momento que o barrio do Cura forma parte declarada do ben de interese cultural do casco vello de Vigo, do ano 2006, incluído nese BIC como zona de respeto xunto coa planificadora ou o borde marítimo. Entonces, preguntámonos que pasou para que o Concello cambiase radicalmente a súa consideración sobre o barrio do Cura e puxese en mans de Carpin todo este espacio. Que pasou para que as edificacións residenciais pasasen nun primeiro plano dun máximo de 4 alturas a 9? Que pasou para que os espacios públicos e os equipamentos se convertisen nun centro comercial e nun escalestre? En a Nova creemos que hai unha alternativa fronte ao modelo de cidade que nos impoñen os especuladores. Fronte ás actuacións estrelas, un plan estratégico de mobilidade que priorice o investimento nas necesidades reais da cidadanía. Fronte á destrucción do barrio do Cura,
inversión na calidade de vida dos espacios urbanos, dotados de equipamentos para a vida cotiá e outras políticas sociais que garanticen o dereito a vivenda. Fronte a incapacidade de diálogo coa cidadanía, o que compre promover a participación da xente na procura de solución aos seus problemas.